Pois nada, son Isabel Quintana, presidenta de ASGACOP, Asociación Galega de COVID Persistente. Perfecto. Pois contanos un pouco. Bueno, pois nada, a semana pasada enterámonos de que a unidade multidisciplinar de COVID persistente de Ourense pechou, era a única que quedaba en Galicia, e sentimos que quedamos pois desatendidos e un pouco orfos. A nosa enfermidade é unha enfermidade invisible, complexa, nova e con un montón de síntomas, e agora mesmo pois a atención que precisamos non existe. Entón, bueno, pois pedimos que, en primeiro lugar, se reabra a nosa unidade, que se reabra un pouco mellor dotada do que estaba, con os especialistas que precisamos e que traballen de verdade de maneira multidisciplinar, falando entre eles e coordinándose. Isto, aparte de beneficiar os pacientes, beneficia o sistema sanitario, posto que as probas racionalízanse e fan innecesaria a repetición nalgúns casos, porque sucede a veces que che piden, vou facer un exemplo moi sinxelo, unha radiografía dunha mau para ver se tes unha tendinitis e outro che pide unha radiografía dunha mau para ver se os osos están no seu posto. Non, se xa tes unha feita, pois comparte a información e coordínate para tratarnos. Somos pacientes multimedicados, multitratados por especialistas. Se as consultas se poden reducir, primeiro, nos gañamos en calidade de vida e o sistema forra. Entón, desde todos os puntos de vista, é racional. Comentábanos tamén outro día no Chúo que ademais un dos problemas é que se alongan as esperas. O non estar na mesma unidade tedes que esperar máis para ir aos distintos... Claro, porque cando están os especialistas coordinados, en moitos casos fan de tal maneira que as consultas coincidan no tempo. Entón, tamén son consultas como máis rápidas. Por eso, primeiro, porque aforramos consultas, igual un especialista xa che pode revisar varias cousas, analítica que che pediu outro, e se non hai nada alterado, pois xa nesa consulta resolves. Se pasas a lista xeral, pois todos sabemos como están as listas de espera no noso sistema sanitario, consultas que teñen que ser igual en un mes, mes e medio, pois pasan a 6, 8, 10, 12, 15 meses. E así a nosa atención, bueno, pois é pésima. Vale, Carmen? Gracias por asistir a esta rolda de prensa. Bueno, vimos de reunirnos ca Asociación Galega de COVID Persistente porque a situación da sanidade en Ourense, bueno, a verdade é que levamos dúas semanas falando desta situación, é dramática, non? E agora nos acontece outro desmantelamento, un desmantelamento dunha unidade que era referencia en Galicia, unha unidade multidisciplinar para tratar o COVID persistente, unha enfermedade crónica que afecta nada máis e nada menos, segundo estudios médicos, a un 15, incluso máis, 15% de persoas que tiveron o COVID. É unha nova enfermedade. Primeiro pasamos o COVID e despois ese 15% sufre esta nova enfermedade que é un COVID persistente, que é unha enfermedade descoñecida, agora sabemos que é crónica, que incapacita as persoas para traballar, para ter un proxecto de vida como que tiñan, cambia completamente a súa vida e antes, hasta este momento, o Sergas tiña unha unidade na que estaban atendendo a estas persoas catro médicos, unha psicóloga e unha enfermeira. De repente, o Grupo Parlamentario Socialista está falando ca asociación, se interesa por este tema, foi o primer grupo parlamentario que se interesa por este tema, e a portavoz do noso grupo, Elena Espinosa, presenta unha batería de iniciativas no Parlamento de Galicia e leva á Comisión unha pregunta directamente ao Goberno galego para preguntarlle se é certo que se vai a desmantelar esta unidade e que vai pasar con estes pacientes. Novamente, a Conselleira de Sanidade minte, dice que non hai desmantelamento, que hai reorganización. Non hai reorganización, hai desmantelamento, porque ela mesmo, Isabel, contou perfectamente que esta unidade deixa de funcionar, os derivan os médicos de atención primaria e os especialistas, é dicir, como calquer outra enfermedade. E ora non pode acontecer isto porque se precisa formación para os médicos de atención primaria e especializados e especialistas porque non teñen unha formación adecuada, porque van a pasar múltiples consultas, teñen que esperar longas listas de espera en Ourense para acudir a cada especialista, que son moitos, porque a enfermedade afecta a todo o sistema orgánico, dende o sistema cardiovascular ao sistema reproductivo, o sistema endocrino,
endocrino, entón son múltiples patoloxías que teñen que soportar día a día. Hoxe en día moitos están inhabilitados de forma absoluta para todo tipo de traballo. Por qué? Porque tiveron que ir aos xuzgados para reclamar este dereito. Pero outros moitos non puderon facelo por as circunstancias que tiñan nese momento, fatigas crónicas, e non podían desarrollar ese sobrecarga e ese esforzo. Entón, pedimos á Xunta de Galicia, obviamente, nestas iniciativas que se presentaron xa onte outra vez de novo no Parlamento, que reconsidere esta situación, que Ourense ten que seguir mantendo esta unidade multidisciplinar, e dende logo o Grupo Parlamentario Socialista, as socialistas de Ourense, non vamos a calar a esta nova discriminación hacia Ourense. Caen os teitos do materno infantil, rebentan as tuberías do Chúo, o hospital infantil non se realiza, o novo edificio de hospitalización está parado, cando outro día o conselleiro a min, concretamente nunha pregunta no Parlamento de Galicia, me dice que está ralentizado. Non, está parado. Entón, ante toda esta situación, pero sobre todo hoxe, centrándonos nesta situación que teñen que tener empatía e humanidade, xa o primeiro, e despois, obviamente, non podemos ir hacia atrás, temos que incrementar os recursos e dende logo non disminuílos. Se queredes facer algunha pregunta ao respecto. Chega a haber algunha xustificación do porqué desta suposta reorganización? Bueno, eles na suposta reorganización, que sigo dicindo que é un desmantelamento, porque os pasan a ser un paciente máis da sanidade pública sin ningún tipo de atención prioritaria, o que dicen é que hai menos pacientes. Pero o que temos que decirlle os Sergas e decirlle a Rueda e ao Conselleiro de Sanidade é que hai moita xente que ninda non está diagnosticada. Si esta unidade deixa de funcionar en Ourense, o que vai acontecer en que esas persoas non se van a diagnosticar, porque a atención primaria e a atención especializada ainda non ten un protocolo de actuación nestes casos. Entón vamos ir hacia atrás. Hai moita xente que pode ter o COVID mañá, todos podemos pasar por ese trago. Ora non queremos falar do COVID porque parece que é un mal recordo, pero temos que facelo. E entón, esas persoas non se van a diagnosticar. 350 persoas estaban sendo atendidas neste momento e moitas máis poden pasar por esa unidade.